Levoume a nosa nova casa. Aquí vai mercar para nós. Sí. Dime que teño que falar con meu pai para que nos axude. Que a súa nai non pensa darlle cartos. Sí. Merda! Merda de sogra que teño. E sempre está a chamar por Antonio. E nunca pode estar comigo. E sempre me di que ten que facerlle recados a nai. Onde Antonio levou a nosa nova casa. E quiso que chegara aí. Sí, aí. Antonio, quédeme. E deixe no chegar. Un pouco. Porque Antonio, quédeme. Sí, un pouco. Porque Antonio, quédeme. Un pouco. Deixe no chegar. Unha hora máis. Unha hora máis fregando para estas lurpias e marcholiscando. Xa estou farta. As señoritas non fregan porque non precisan os cartos. Non saben que non hai cartos que cheguen. Os fillos sempre queren máis. Cando non é unha cousa, é a outra. Pero o meu Antonio non lle faltar nada. Nadiña. O meu Antonio a chegar a médico ainda que teña que andar de criada na outra casa. Teño que sair daqui. Abáfome. Moitos anos nesta maldita porquería. Teño que marchar. Pero ¿a onde? ¡América! ¡Ah! Oh, pero que son aquí. A xente coñece, ¿no? Os homes volvense todos por mí. E non me extraña. Porque nesta merda de aldea as mulleres son feísimas. Mira esa. E a esa outra. Son todas horribles. A mí os homes encantan. O lado dun home tremo toda. As veces paso deles. Se non mira o Antonio. O Antonio Vicano, eh? O Antonio.
Antonio tocándome las tetas. O Antonio arrastrándose. O Antonio marcándome medias. O Antonio papando entre las niñas tetas. Pues eso, meu difunto, si Dios lo quisiera. Arrimouse a min co paquete hinchado por culpa desa porca noxenta. Que fixo para lle dar fumos ao tontorrón? É o meu picou. Porco fazón. Que non lle importa nada que eu disfruto ou non. Asco, asco. Noxo, noxo. Eso é o que a mí me dá. E máis aínda, cando di, eu estou enfadado contigo, pero con esa, non. Asco, asco. Noxo, noxo. Tonta de min, non pude nin viudar. Uns polviños de raticida, no cocido. Que boa viaxe, compañeiro. Por fin, un pouco de paz. Pero, quen vai querer esa miña filla con esa reliquia de pai? Asco, asco. Noxo, noxo. Eso é o que a mí me dá. Santa María, nai de Deus, roga por nós pecadores agora e na hora da nosa morte. Amén. Santa María, nai de Deus, roga por nós pecadores agora e na hora da nosa morte. Amén. Santa María, nai de Deus, roga por nós pecadores agora e na hora da nosa morte. Amén. Teño que rezar polo menos de nos ollos. Esta miña alma botará esa parte. Anda, Antonio. Vos páxaro que é. Pois tengo que tardarse con todas. Eso se lenta a misa. Son xa xa dinheiro, en xo me cantaba tamén calada. E Deus sabe con cantas máis que se vai casar con ela. E xa dirá xa todas. Clara da mercería, díxome que lonte comprou unhas medias. Con que cartos, eh? Con que cartos? Se non traballou na súa vida. A xa anda xa anda arrastrada polo chan fregando as miserias dos señoritos. Ela medio non xas diu, non, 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 non. Tiveron que ser cautra. Tachea! Teño que salir de aquí. Abajo, entre olas, porcos e galiñas. Entre mulleres. Máis enrugadas que os grelos mollados. Vivo entre arpías cuspidoras de veleno. ¡Mal fodidas! Que teñen inveja da miña beleza e xuventude, das miñas tetas ben postas e da miña cona ben fértil. Pero non, non, non quero aquí. Teñenlle envexa polo guapa que é. Pero eu tamén prefería non saber o pendón verbenero que está feita. Onde iremos a parar? Ahora ben, nunca lle direi quen é o seu verdadeiro pai. Xa levo vendela escalando. Que faría se o soubese? Pero todo podía ser. E celebrando misa do seu enterro, eu viuda, por fin, un pouco de felicidade. Non come esa tontiña da viciña. Que mira que pensa que todo irá ben. Tontiña, tontiña, tontiña. Abro os ollos, parveirona. Abro os ollos e non as pernas, porcalleira. Que non hai un bo. Non hai un bo. O millor diles. Que limpe o demo o cuquiles. Derrama esa auga. Non me chega a farinha. E tiña que comprar máis. E tiven que darlle a Antonio os cartos que tiña. E tiña un recado urxente. Sí. Si no puedo acompañarme a casa. Foise. Últimamente no me acompaña a casa. ¡Vaise! No
sei pa que precisas isto. Merda! Merda de sobra que teño! Seguro que lle anda a comprar comida e dille que me pida os cartos a min. E as niñas irmos? E falaron con papá que non lles gustan todo. Envexa! A mi papá falou conmigo que vai a comida. Que o viron comprado unhas medias. E que seguro que me quere dar unha sorpresa. De mañana non queres facer máis pan. Co faena! E aquela! Sempre escolle os traballos ao lado dos homens. Si, e deixase tocar. É unha furcia. Amén, Antonio, respétame. Antonio, quédeme. Antonio vai vivir comigo e vai deixar a súa nai. Merda de sombra que vem. Un caldeiro máis da auga podre fedorenta, macho! Xa estou farta de marquesinas loiras que fan punto. Se un viviera a rascar como a min, non había ter esas mans de porcelana! Xa quisera sartir a casar con meu Antonio, pero o meu non anda a traballar para que esa rata leve os meus aforros. No, no. ¡Antes de rinque allá chayos! Como Antonio tan parvo para andar detrás de esa arpía. Mira. Mira, mira, mira. Mira como me hace ese que no sabe que me hace el favor. Un cuarto más. Un cuarto máis e marcho! Mañán teño que ir a limpar a casa de artista! Agora anda a pedirlle cartos. El a dola dallos. Se malamente temos un anaco de pan que levará. Tengo mal dentro. Ese sorriso que ten. Como mira as mulleres que parece que foran espinas pola rúa. Ai, María Purísima, María Purísima, María Purísima. É o pecado en persoa. Quédame a querer logo. Quén, quén, quén? Quedará para vestir santos. E as nosas irmás en honra. Elas non son como a min. Eu encanto polla marcharei por convento. Deus chámame. Quéreme o seu carón. Sei no. Estarei salvada eternamente. Pero ela perderase. Porque é sucia. Iso que fai só por as noites no seu cuarto chamando por él. Ave María Purísima, Ave María Purísima, Ave María Purísima. Antonio, o debo! O debo!
Thank you.
mientras dejamos que el pan, el pollo y los velos terminen haciéndose o deshaciéndose, nos vendrá bien salir al pasillo y ver más cuadros. E o que máis certo espero é aquel día en que a cada vida e o cuidado. Todos os homens son iguais ao nacer, pero é a última vez que o son. As miñas soedades vou, das miñas soedades veño, porque para camiñar comigo basta o meu pensamento. A palabra resta cando se usa con simpleza, pa censurar. O palabras, cantos crímenes cometense en vos o nome. Gústame cando calas, porque estás como ausente. Cando non comprendemos unha cousa, é preciso declarála absurda ou superior á nosa inteligencia. Habitualmente tomas a primeira decisión. Personaxe extraño é o home. Nacer non pide. Vivir non sabe. E morrer non quere. Todo é moi incógnita. Das miñas obsesións non me preocupo. Por que medra erva no xardín? Porque está abonado para iso. As palabras teñen moito de aritmética. Dividen cando se usan como navalla para lesionar. A grandeza está na virtud, non na venganza. Que o amor, en matemáticas un problema, en xeografía unha guerra, en dibuxo un corazón. Si é preciso demostrar a utilidade das artes ou do teatro, é precisamente para demostrar que non sirven para nada, pero que é indispensable que as haxa. Ser e non saber nada. E ser sin rumbo certo. E non saber onde imos, nin de onde vimos. Se propongo o título a mis obras a terminarlas. Razonarlas dentro de lo razonable e cando lo necesito poner el punto final. Si me dejo llevar, igual se me va la cabeza. Pero las obras cobran vida y siguen su curso. O perigo é o mellor afrodisíaco. Oi, si queres que te sigan as mulleres, ponte diante delas, eh? As mulleres que non lle gustan aos homes, non saben a sorte que teñen. Ah, tampouco pa tanto, tampouco pa tanto, eh? Pitágoras inventou o corpiño pa que os senos non se marchen pola tanxente. E a Gardel gustaban os tangos, e a min os tangas. Basta xa, pero que é isto? Agachade o pescozo. ¡Acabaréis no calabozo! Señores ministros, señores diputados, señor nuncio apostólico, señor presidente, ¡descansen! De non ser pola nosa labor desenvolvida nestos últimos 4 anos, as nosas escolas, as nosas rúas, os nosos teatros estarían cheos de pornografía, de indecencia, de inmoralidade, de xente. De todos os xeitos temos que comunicarlles que a pesar dos nosos esforzos
Ainda existen elementos subversivos que se resisten e opinan en segredo en contra do noso réximen. Pero non se preocupen. ¡Atoparémolos! Sin fin de anomalías contextuales. Para acabar, y la degradación de la palabra a través de la protesta. Apartada orilla, máis pura a lúa brilla e respírase. Respírase alcantarilla. Echeira colilla. Veña, Xulieta. Ven comigo que te vou a dar un meneo na miña. Thank you.
Benvidos ao concurso Pin y Bon de preguntas e respostas. Vamos a la. Señora concursante, primeira pregunta. ¿Cando se sabe que un político mente? Cando move os labios. ¡Correcto! Segunda pregunta. ¿Cómo se lle chama un funcionario corrupto? ¡Funcionario! ¡Correcto! Terceira pregunta. ¿Por qué en España non hai racismo? Porque se puede pagar igual el blanco que el negro. ¡Correcto! Cuarta pregunta. ¿Existirán 5 años o seguro de desempleo? ¡No! ¡Existirá o desempleo seguro! ¡Correcto! Vamos por la quinta pregunta. ¿Por qué sigue entonces que España es un país seguro? Porque seguro que te quedas sin trabajo, seguro que no puedes pagar hipoteca, seguro que tu mujer te abandona, seguro que ninguém cobra por hacer teatro, seguro que... ¡Correcto, correcto! Vamos a hacer esta pregunta. ¿Por qué digo ministro de Educación que tenga conciencia tranquila? Porque no la usa. ¡Correcto! Séptima pregunta. ¿Por qué el gobierno insiste en que en España solo sufren 6 personas? ¿Poderme repetir la pregunta? ¿Cómo no? ¿Por qué el gobierno insiste en que en España solo sufren 6 personas? ¡Ah! Porque sufro. Eu, ti, ella, nos, vos, eles. ¡Correcto! Oitava pregunta. ¿Cómo le llaman la seguridad social o material descartado? ¡Subilado! ¡Correcto! Novena y última pregunta. ¿Qué falla una neurona en la cabeza de un diputado? ¡Turismo! ¡No, mujer! Yeah, ¡no! Pero vamos a ver, señorita, ¿cómo vamos a hacer esto? Después de tanto esfuerzo... Póngase, que faga favor. Después de tanto esfuerzo para sacar el doctorado total, usted ya no comprendió la importancia de la pronuncia. Con todos os problemas que eso lle pode traer no futuro, comprende, señorita? Sí, señor profesor. Que vamos, eu xa non sei como se... Mire, voy a poner un exemplo. Alá nos tempos de... cando eu estaba na mire, tiña un compañeiro que tamén tiña unha grave tacha de pronuncia. Non sabía pronunciar a F. Decía F. Por tanto, en vez de Felipe, decía Felipe. En vez de Fermín, decía Fermín. En vez de Fun, decía Fun. En vez de Farei, decía Farei. Comprende? Pero non máis moa, señor profesor. O que pasa que tiña tal capacidade para corregir este problema que non se lle notaba ao final. Cousa que a vostede non lle ocurre, comprende? Sí, señor profesor, pero non máis moa. Bueno, total, en fin. Vamos a facer un último esforzo para demostrarle a vostede como é o tema este da pronuncia das palabras. A cousa comeza nos pulmóns onde hai que echar ben de aire, comprimilo, esperar a que as costillas presionen para que o aire salga disparado a través da larinxe e tocando suavemente as cordas bucais chegue hasta a boca onde topa cos dentes, co paladar, ca lingua, comprende? Sí, señor profesor, pero mira, a mí non as moas, eu marcho, Como que marcho? Que lle estou a decir que despois as palabras, o aire, cando... Está usted a volver tolo, señor director, eu marcho, eu marcho! Pero este ou como está se lle marcha un hasta os alumnos?
¡Ascensión! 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 As acacias tamizan o aire e o corazón expándese. Amado. Luz. Amado, amado, amado. Yes. Amado, luz. Amado, luz. Amado, sol. Luz. Yes. Amado, luz. Sol. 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 Luz. Luz. Sol. Luz. Sol. Amado, luz. Sol. Amado, luz. Sol. Amado, luz. Sol. Blanca noite nevada, oscuros hoyos. Así es ti, meu amado. A ti te escollo. Marfil. Neve. Blanca. Neve. Blanca. Neve. Blanca. Aire. Marfil. Blanca. Marfil. Neve. Neve. Aire. Blanca. Neve. Neve. Aire. Os teus dentes de marfil lembran unha viaxe que fixen polo Brasil. Libre. Yase. Libre. Yase. Libre. Yase. Libre. Yase. Libre. Libre. Agua. Agua. Viaje. Viaje. Libre. Ay, no puedo más, tengo que irme xa. Que ya me he ido. Doy gracias a los chinos por haber estado conmigo tanto tiempo. Viendo a este despropósito de luces y cachivaches con los que he intentado acercarme a vosotros, futuros artistas, no quiero imaginarme cuál hubiera sido mi legado si hubiera llegado a ser chino, o un genio del corte y pega de Facebook, o un titular de WhatsApp. Thank you.
Bueno, esto ha sido todo por hoy. Ahora os invitamos a un...